Bos días, estamos reunidos para dar a coñecer o fallo do xurado do primeiro certame literario Batallón da Costa da Morte. O xurado determinou que a obra ganadora é a titulada Infelices Aves e imos a dar a coñecer o seu autor. Pois o autor da obra Infelices Aves, ganadora do primeiro certame literario do Batallón da Costa da Morte, é Xosé Luís Mosquera Camba, de Guísamo, a Coruña. Vamos proceder a chamalo para comunicarlo e vai no facer a alcaldesa de Cee, Margot Lamela. Hola, moi bo día, José Luis. Mira, son Margot Lamela, alcaldesa de Cee, e chamote para comunicar que has sido gañador do primer certamen de poesía Batallón Literario da Costa da Morte, despois da liberación por parte do xurade. Moi parabéns. Sí. Pois nada, moitos parabéns. O día 9 xa sabes que temos a gala, a entrega do premio, así que sí, enviamos unha comunicación con horario, con toda a escaleta da gala, sí, sin problema ningún. Sí, claro. Sí. Para nós tamén. Así que, pois nada, moitas gracias. Nada, enviámosche a escaleta e o día 9 esperamos. Pois unha aperta moi grande. Ata logo. Empezo xa. Pois, nome do xurado, unhas breves notas sobre o fallo. En primeiro lugar, decir que houve un debate sobre 4 propostas finalistas e que Infelices Aves, que leva como subtítulo Traxicomedia lírica, pois acadou o premio por maioría, non por unanimidade. Decidimos non dar os títulos das outras propostas finalistas para preservar o anonimato desas persoas e que o poidan presentar a outros certames. Da obra que gañou por maioría, que, como acabamos de escoitar, pertence a Xosé Luís Mosquera Camba, destacouse a súa originalidade, a alternancia dun discurso poético moi mediatizado por propostas vinculadas ao absurdo e ao surrealismo, nos que se identifica a creación poética co mundo das aves, sobre todo coas avestruces, e no que se establecen diálogos metaliterarios con outras artes, sobre todo coa pintura, a base de varias éfrases que aparecen no texto, pero tamén co cinema, con artes, ademais de diferentes épocas. Todo iso marcado nun único discurso, polo tanto, considerase o libro como un poemario, non como un conxunto de poemas, e que ten moita unidade e moito ritmo. Por todas estas razóns, pois, decidiuse, por maioría, repito, o premio a Infelices Aves. Moi ben. Eu quero agradecer ao xurado, a María Miro, a Modesto, porque creo que foi un traballo de moitos días. Agradecer que estén aquí, a súa disposición en todo momento para que este certamen
siga adiante con un alto nivel, e solamente teño palabras de agradecemento, que para a semana que ven iniciamos unha semana intensa de poesía polas rúas, 6 días intensos de poesía para terminar coa gala. Así que moitísimas gracias de corazón por facer posible unha realidade que necesitábamos en Cee e na Costa da Morte. Bueno, pois eu simplemente incidir e agradecerlle a Margot de la Mela e ao Concello de Cee a boa disposición para organizar este certame, un certame que a Costa da Morte demandaba. Somos un territorio literario de primeiro nivel, temos figuras como Pondal, como Antón Zapata, como Paz Lestón, como Lavata Pose. Creemos que tiñamos dereito a ter un certame destas características nunha vila da cultura como é Cee, como sempre o foi. O feito de que hoxe estemos aquí, Miro, María Lado, eu mesmo, en representación do batallón, é tamén un motivo de felicidade, non? Porque, bueno, por un lado, conmemoramos os 30 aniversario do batallón literario, por outro lado, botamos a andar un certame cunha participación certamente importante, porque 60 obras non é calquera cousa, das cales pois, estivemos manexando bastantes libros, de feito houve moito debate, como xa se sinalou, como xa apuntou Miro, e iso pois indica que estamos diante dun certame que vai ter, eu creo que unha acollida moi importante en Galicia, como demostrou xa a primeira edición, e o feito de premiar tamén un autor como Xosé Luís Camba, que é un autor que ten unha trayectoria moi importante na literatura galega, tamén di que ten interese, non, o premio. Nada, pois agradecerlle ao Concello de Cee todo isto, a Víctor Castiñeira o traballo sempre desde atrás, que el nunca aparece, pero o seu labor foi, digo que o trato case a diario, non? Total e absoluto, de máxima disposición, e para nós é unha honra, non, que a Costa da Morte este hoxe no centro do mapa literario e que a semana que ven que Cee se converta na capital da cultura, non, por excelencia, con esa xeira de recitais poéticos que imos dar en distintos espazos, como apuntou a alcaldesa Margot de la Mela, poñendo de novo a Cee no lugar que lle corresponde no ámbito da cultura, non, como así foi sempre. Así que nada, moitas gracias.